Galicia vacinará da gripe aos menores de 5 anos. A Xunta pon en marcha un plan piloto na área sanitaria de Santiago Barbanza esta fin de semana. Por primeira vez, Galicia vacinará da gripe aos nenos e nenas de ata 5 anos. A Xunta lanza un plan de vacinación piloto que se levará a cabo na área sanitaria de Santiago Barbanza esta fin de semana. Para evitar, por unha banda, que contraia unha enfermedade que pode acarrear complicacións de saúde, e porque, ademais, sirve para cortar esas cadeas de transmisión e deste xeito protexemos tamén as máis vulnerables, como poden ser as personas maiores ou as personas de risco. A vacinación en Galicia dos nenos, destes nenos entre 5 e 69 meses, vai ben, pero queremos acadar un ritmo maior, se si é posible. Así, a Consellería de Sanidade pretende incrementar os niveles de vacinación da gripe na poboación infantil, que agora supoñen alrededor de 20.000 nenos e nenas mensaxe por SMS, como vimos facendo en outras campañas, como decía, a un grupo de familias da área de Santiago para invitarles, insisto, de xeito voluntario, a vacinar os seus pequenos esta mesma fin de semana no Hospital Clínico de Santiago, que será o recinto masivo que vamos a utilizar. En relación ás persoas maiores de 60 anos, hai xa máis de 580.000 vacinados da gripe.